Asociación de Vecinos de Terra de Porto les da las más expresivas gracias por su participación y presencia en este gran acto cultural, el cual nos une para agradecerles a todos que la comedia teatral Blanca por fuera y Rosa por dentro y la actuación de la rondalla de la asociación, esperando que sea del agrado de todos ustedes. La comedia es original de Enrique Jardiel Poncela y se compone de 2 actos. Está el primero dividido en 3 cuadros. Fue escrita en el año 1943 en Madrid, en los cafés Gato Negro y Recoletos. Por aquel entonces, a esto de escribir novelas y comedias en estos lugares se le denominaba literatura en los cafés. Casualidad de que el autor escribiese todas sus obras en ellos. Hoy, por desgracia, en los cafés solo se habla de política y de fútbol. El tema en el que está basada la obra es a veces fantástico y hay momentos que por lo contrario lo es muy real, como por ejemplo la discusión matrimonial, quizá un poco exagerada, pero a veces se dan casos. Esta adaptación está traducida al gallego, o sea, o gallego do Frove, para ser más exactos. Y el nombre de ciudades o pueblos se suplieron por otros más conocidos. Bueno, para no hacerles esperar más, la mejor forma de conocer esta historia es viéndola ustedes mismos. Esperando que disfruten con ella, les dejamos con Blanca por fuera y Rosa por dentro. Leváis para a habitación da señora. Non sei que tal. Esta cada vez está máis colgada. E non me extraña, porque o que pasa nesta casa ainda non sei como está así. En fin, eu a meu, non vai a ser que gané o que é. Pase, señor, pase, teña a bondade. Pase, chaval. Fai un favor de... Con permiso do señor, permítame, señor. E ti, Camilo, antes de nada, leva esto para dentro. Pero, quer explicarme que pasou nesta casa? Un momento, señor. Enseguida aviso a señora. Séntese o señor se guste. É cuestión de un momentiño. Volvo nun vuelo. Pero, un momento, pero, oiga usted.
e non hai que aguante. Bueno, a causa de que lancen os cacharros, de que les pasan os Con muebles... permiso do señor, e o que sea, impacientes. Limpias, Bilbao. De manera que cando pasan a tarde na casa, desamueblan. Pois como pasan moitas tardes en esta casa, vas a quedar sin casa donde poder pasar as tardes. Bueno, e a razón de todo esto, o porqué do desamueble, e das rupturas de todo esto é... Moi boa, señor. Moi boas. O señor que se aval? Pois, non. Bueno, sí, viña aquí a ver os señores e de paso... Ai, que dichosa cabeza. É usted o señor cuya visita acaba de anunciar. Anita, señora, ¿no? O señor Salvatierra, ¿cierto? No, Héctor Villarreales. Villarreales. Xa sabía que tiña dúas R's. Pero haga o favor de esperar un pouquiño, que vou a habitación do señor, tu hijo da señora. Que caso era? Que me dejó, señora, a mí, Dios mío? Ai, sí, xa recordo. O tubo das aspirinas. Vou buscalo, será na habitación do señor. Era que me fijo. O señor se aval? Como? E o señor se aval? Pois, xa lle dixen a usted antes que viña aquí a ver os señores e de paso gustaría de ¡Qué saber... dichosa cabeza! Si Anita anunció su visita a la misma señora. O señor, somos tierra, ¿cierto? No, Villarreales. Eso é, Villarreal, tiña dúas R's. Pero, boa habitación do señor. É que boa habitación do señor? A buscar aspirinas. Exactamente. ¿Cómo sabe? Acaba usted de decirlo. Por será verdad. Empecé a cabeza cada vez más tonta. E o señor, por súa parte, dese aval? Xa lle dixen a usted dúas veces que viña aquí a ver aos señores... Cálmese, señor, cálmese, por favor. Pero, ¿me va a creer o señor que se había olvidado? ¿E a quen anuncio? O señor, cálmese. Villarreales. Cálmese, por favor. Villarreal, dúas R's. Dúas R's. Pero, xa aquí alguna cousa sabía. Eu non me acordo. En fin, xa me acordaré. Tampouco non me acordo de case de todo, non? Bueno, a esa é inútil preguntarle nada, porque ten a cabeza peor que a habitación. Ah, aquí ven o criado, este me explicará. Que hai? O señor ven inmediatamente, que está facendo unha cura provisional. E cando acabe... Unha cura profesional? Sí, señor. Pero é que está ferido. Cálmese o señor, que non é nada grave. Se o señor tuvera alguna cousa grave outras veces, coidería o eu, e non me separaría do seu lado. Pero esta vez o señor ligrouse con un par de chichóns e unha espalda ramuñada. O momento máis comprometido da ofensiva foi ás 4:28, cando a señora, superándose a sí misma, tapoulle ao señor unha silla, que como é despedido peso o seu. Pero tuvo suerte que quedou enganchada e non chegou a aterrizar. O cal aproveitou o señor para contraatacar enérgicamente polo flanco dereito, dicindo a señora que replegara esa segunda línea ordenadamente, pero moita baixa. Desde ese momento, pode decirse que o combate entrou nun punto muerto, é dicir, non hubo máis que as aragutas locales. Pero, con permiso do señor, pode descolgar o proyectil. Non vai a ser que se nos cae encima. Como que sería, señor? Exprésese usted moi ben, en términos bélicos. É que fixen toda a guerra, na primeira línea. E na guerra aprendese bastante. Fixo usted toda a guerra, Desde o primeiro día. coa división reforzada. Sí, señor. Eu tamén. É posible. Que justo, que alegría. Un abrazo. Pero un abrazo, señor, eu non sei se deba. Como, señor? Como se debe? Dous antigos camaradas. Apreta moito, apreta. Apreta. Entérate de que lle estás falando a un cabo. O cabo Héctor Villarreales. O seu a quería campaña de sargento. De sargento.
Perdone, señor. Perdone, señor. No sabía que usted... ¿Qué es eso de usted, chaval? Trátame con entera confianza. Fernández, sabes? Chámome Camilo Fernández. Pero... Non hai pero que vada, hombre. Os vellos camaradas. Bota un pitillo. Sí, hombre, toma. Non faltaba máis. E séntate aquí comigo ao meu lado. Pero sentarme, señor. Se veñen por aí os señores, teño a clara. Pero que señores nin que narices. Teus señores. Fixeron teus señores a guerra como a ti e como a min. Non, claro. Pois entón, Ten razón. séntate aquí e pon os pés en da mesa si queres. Realmente... Eles non fixeron a guerra pasada. Pero... parece que están entrenando para as que veñen. Pero... tan mal se leva. Do peoriño. Esas guerras son a todas horas. No. Solamente se pelean cando están xuntos. Espléndido. Entonces, ti crees que un día chegarán a separarse, non? Home, se os levan ao hospital de espíritus, pode ser. E se non, non. Se non, non, porque pa min que se queren de verdade. Que se queren de verdad. Xa sabe do refrán, amores riñidos son os máis queridos. Non, Camilo, non. Que? Pero, home, tirándose todos os días, sillas de estilo á cabeza, platos, rompendo platos e tazas de todo, ti non crees que un día cheguen a romper eles para sempre? Pero que van a romper eles, se xa rompen todo canto hai na casa, Dios mío. Válgame Dios, válgame Dios. Pero, chaval, que che pasa? Coas granadas que veu un cair ao seu lado, e non hubo unha cochina rompedora que lle reventara unha cabeza polo aire. Chaval, que tes? Déixame que danme ganas de salir aí ao balcón e tirarme do balcón abaixo xa. Ti non tiras nada, nin eu te deixo hasta que me explique lo que che pasa. A ver se podo remediarlo. Remediado? Sí, séntate aquí. Confía en min. Xo como chaleco, non sei se era meu, aquí en todo isto hai unha muller. Aina. Claro. Si en todos os laberintos que temos os homes, sempre ten que haber unha muller. Salvo no caso que hai xa dúas. No meu hubo dúas, pero ahora hai unha sola que vale por dúas, Camilo. Quen é? A miña señora? Sí. Que vista teño. Unha señora que é prima miña. Entonces, ti eres Eto, o primo Eto, o de Carballiño. Xusto. Pero si aquí falan moito de ti, hombre. Sí? Nas broncas, sales a relucir en todas. E ademais, sempre é a señora que te recorda. Ah, é Blanca que me recorda. Amenaza en irse contigo pa Carballiño. É posible, Camilo? Sí, só lle dicir ao señor. Voume ir co meu primo Héctor pa Carballiño. Porque ali tendrei un lugar donde cobijarme. Porque para min é como un irmán. Como un irmán. O que di sempre. Bueno, e ao fin ao cabo, irmán somos ela e eu. Pero non acaba de ser que son des primos. Sí, pero como eu me casín cunha irmán dela, pois somos irmáns políticos. E ben irmáns que somos, Camilo. Coño, Que lle pasa? algo que se lle habrá olvidado. Oe, é a irmán da miña señora, vamos. A túa muller, que vida levou? Morreu os 2 anos de matrimonio. Me engaches, hombre. No cielo ten que estar por dereito propio, porque era un ángel. Chamábase Rosa. Sí. Acórdame que no gabinete hai unha foto dela. Entonces, xa sabes como era, máis ben feucha. Home,
Feucho, que si di feucha, no? Sí, Camilo, sí. ¿Para qué vamos a andar con rodeos? No, si dijo que feucha, pouco. Palín, o pirulí da banda. Perdona, Pero entre dos camaradas non se vai a ocultar. No, si tens razón. Así como Blanca foi sempre guapa, Rosa era fea. Pero aí acabábanselle todos os defectos. Porque en todo demais, unha perra. Que lástima, caracho. De chavales, eu non conocía nin a Blanca nin a Rosa. E cando as vin por primeira vez, pasábamos xa os 3 dos 20 anos. No momento de conocernos, Rosa enamorouse de min e eu de Blanca. A pesar de ser Rosa a dulzura personificada e Blanca un basilisco con sombreiro, pero, que queres? Son tan tonto que prefiero as guapas. Home, se é por eso tamén son el tonto. Advertíndoche de que Rosa era libre, en cambio Blanca xa tiña mozo. O meu señor? Sí, teu señor, Ramiro Barrantes, que había de casarse con ela 2 anos despois. Pero no, ainda que tuvera mozo, non pudeste tratar de ligar? Ja, que se tratín de ligar, pasíme 2 invernos facendo o indio Comanche, declarándome a Blanca en carta, en verso, en prosa, en disco de gramófono, por escrito, de pé, de rodillas, tirándome dos pelos. En nada. En nada. Ou ríase de min con unhas carcajadas que subía a protestar aos veciños de abaixo, ou senón, decíame o que tío Isto decir esta tarde, que eu pa ela son como un irmán, e como un irmán está disposta a quererme para toda a vida. Sí, calacús do Malforno. Esta pobre temos un día... E que pasou? Que iba a pasar? Que ao cabo daqueles 2 invernos deixei a Blanca por imposible. E ao chegar a primavera, ela casouse con Ramiro Barrantes. E ti, eu non morrín o mismo día da boda porque Dios non quixo e nos dá aliento e fe para soportar as amarguras malsánicas. E non sei o que hubiera sido de min se non chega a estallar a guerra, pero estallou a guerra. E ti sabes o insignificante que son as cousas cando se está na retaguardia. Dimo a min, que estando eu no parapeto, un obús do 15, e cheo de morteros, recibo carta de miña tía de Campo da Meiga, dicíndome que estaba moi enfadada porque berrara coa muller do boticario. E pasou que, mentre iba olvidando a Blanca, fui pensando máis en Rosa. É eso. Porque Blanca, que estaba co seu home, xa casi non me escribía. En cambio, Rosa, para estar máis cerca de min, fixo un cursillo de enfermera e alistouse nun hospitalillo do frente. Un día caeu ferida. Entonces, non pensei máis e casime con ela en Catanga. Foi ben feito, xúrocho, nunca fui tan feliz, porque Rosa era tan dulce, tan amable, tan discreta. É moi mono que era, que era un puto. En cambio, canto a eso, Camilo, chegou un momento en que me pareceu guapa. Pero si era guapa, carai, si era guapa. Era guapísima. Gracias, Camilo. Gracias no seu nombre. Ao acabar a guerra, decidimos emprender o noso viaxe de novio. Nunca houbéramos feito. Que horror. Que pasa? Asusta. Íbamos á miña terra. Era o 15 de septiembre de 1939. Non te acordas daquela catástrofe do expreso de Carballiño? Eu resultei morto, ferido. Ela morreu. Entre gritos de angustia e chillidos de dolor e o resplandor dos vagóns queimándose. Pero chico, sabe lo que fixo para despedirse, Camilo? Pois levantando a man á altura dos ollos e aí acabouse.
campo, alimentándome do recuerdo de Rosa e casi dichoso, porque cheguei a querer unha vez a Rosa con toda a miña alma, pero o verán pasado, os señores viñeron a facerme unha visita á miña finca. Acorda para min que me deron permiso e fui para o campo da Meiro con miña tía. No momento mismo en que vin outra vez a Blanca, retoñou a antigua pasión. A miña tranquilidade vense polo suelo. Bendito sea Dios. Desde entonces non aliento ni suspiro. Os celos cómenme por dentro e abrázame por fora. E como isto non ten solución, porque nin Blanca me quere a min, nin eu querría a ela, faltando os deberes de esposa, pois aquí me tes, que viña hoxe a facerme a última visita aos teus señores, porque embarco pa semana que ven pa Patagonia. E como vas para un sitio tan raro? É que teño ali un amigo que dirige as minas de Comodoro Rivadavia. Que é un metal? No, un pueblo. Arrea. E como se chamamos dese pueblo? Comodoro Rivadavianos? Non sei ni me importa. O único que sei é que veño aquí a facerlle a última visita aos teus señores porque me sale o tren dentro de 3/4 de hora. Pero, home, o que non me explico eu, sabendo do lío sentimental en que están metidos, e téndote que facer Comodoro Rivadaviano, por que te puxestes antes tan contento? Antes, cando? Cando che dixen que os señores tiraban de todo. Home, que queres que che dixa? Xa che dixen antes que os celos cómenme por dentro. Eu non son un santo, e a idea de que Ramiro e Blanca se leven mal sírveme de consuelo, porque ao mellor un día poden separarse, pero desde o momento en que ti dis que eles se queren de verdad, De eso cabo, estou seguro. entonces, sargento, non me queda máis que a Patagonia. Aquí non eres capaz de levarte contigo, paisa. A que son capaz de levarte conmigo, Mohamed. Camilo. Juan, señor. ¿Pero qué es? ¿No ves usted loco? ¿Qué confianza son estas? Un abrazo, Perdona a este idiota que non sei cando vai a aprender a súa obligación. E ti, lárgate ahora mismo. No, que non se largue. ¿Qué? E ademais, que él non ten nada de idiota. ¿Cómo? E pa ti será un criado, pero pa min é un antigo camarada e un bello colega. E se él quere quedarse, quédase. E se lle dá gana de irse, pois vaise. Que te interesa en quedarte? De que solamente sea por vigilar. ¿Qué? Non se fale máis. Quédate e vas tomar unha copa con nós. Sí, hombre, con nós, ala, quédate. Dilla a Mónica que nos trae algo. Mónica, o señor chámate. O mellor seguro que se me olvida. Mónica, o señor... Mande, señor. ¿Coñac? Sí, coñac. Xa o es, coñá. Trae coñac a tres, Mónica. Sí, señor. Voy ahora mismo. Porque si no voy ahora mismo, olvidarás lo que tengo que tener ahora mismo. Whisky, ¿verdad? Pero como? Coñac. Sí, señor. Señor. Voy a juguela, si non igual non trae lejía. Estaba pensando que iba a hacer que se tire. E despois non me dirás que esta casa non sobedes nuestros órdenes. Mas que vou a eu. Será porque non queres. No, é que me vou. A donde? Embarco a semana pasada, ou a semana que ven, pa América. O América do Sur. Sí. É que fixéronme de darí unha composición que me interesa e vou a semana que ven. Bien por ti, poder salir da casa solo, tomar un taxi solo, coller un barco onde poder desembarcar, a desembarcar no sitio onde queiras e vivir solo, co talento que tiña Robinson. Robinson non tomou ningún gas. Digamos, podes que rico que pasa nesta casa parece. Ti ves como está esta salita? Se te enseño como está o comedor, dirás ti, neste comedor nunca se pudo ver comigo. E mira a miña cara, ves? Bonita por todo o lado. E sabes que ten a culpa de que a salita este como está? E o comedor que este como está, e a miña cara faga xoco coa salita, mas o comedor, a Blanca, a miña muller. ¡Héctor! ¡Héctor! ¡Qué sorpresa tan encantadora! Eres una maravilla.
señora. Mónica, Mónica. Perdona, señora, se ilumiña. É que só olvidou lo que tiña que traer. Dá o mismo, Mónica, querida. Trátase de que eu teño moi... Que bebida prefieres? Pero, señora, eu? Que é o que máis te gusta? Pois non acordo de que é o que me Dai, dá o mismo. Tomarase por camiño. Séntate aí xa, viña. De que? Chamaban os señores? Sí, Anita, trae María Brizar Palos. E se non está o María Brizar a man, trae a botella de agua ras. Eso é que pensa invitar a señora. Así, Mónica, querida, ti sentaste aquí. Pois hasta que a ti podes parar nos cousas do teu pueblo e lernos a última carta de tu madre que recibiras. E Camilo falaranos de Campo Lameiro. Ui, ui, ui. O Señor oiramos aos dous con moito gusto. E eu oiremos tamén aos dous coa sonrisa nos labios. Hasta que pouco a pouco, e pouquiño a pouquiño, perda definitivamente a paciência. Empeza a topos con todo e tire con esta. ¡Atención! ¡A Zamora! ¿Qué me estás diciendo? ¡Ay, Dios mío! Teresa, ¿qué me estás diciendo? ¡Ay, Dios mío, la miña alma! ¡Qué desgraciada son! ¡Qué desgraciada! Pero Blanca, Si superas esto, si ti superas la desgraciada que son, si superas. avisado, Pedro. Ahí vamos, ahí vamos. ¿Qué dices, chaval? O médico fai máis de media hora que está na casa. Pero non foi tan pesado. Ela quedaron a dormir. E ahora ele está esperando a que se desperte. Que entendeu un chiste. ¿Cómo vas a doctor Fonseca? Ese é Fonseca nas casas. Pues que venga inmediatamente. Sí, señor. Eu tamén vou con ela. Non? Vou buscalo eu, porque se non se trae polo baile, pode unha semana no pasillo. ¿Tendrá esto todavía? Espero que non. Un desmayo normal e corriente. Tens confianza no médico este? Onde é unha eminencia. Dice que é un pouco pesado cando se enrolla, pero foi catedrático mesmo de química na universidade. Sabe que a cultura polos pueblos. Entonces nada, entonces tranquilo. Ay, que linda está. Que linda está e que encantadora criatura é cando non berra. Pero resulta tan triste. Olha así, teña que estar ou dormida ou desmayada. Ese xenio, ese carácter. Allá, ti, ao casarte con Rosa, elegiste la dulce, mientras que eu ao casarme con Blanca elegí a amada. O que disfrutín é unha cara dulzura. Sí, ten razón. Ademais, eu adoro a Blanca. Enamórame cos seus ollos, o seu pelo, toda ela. Únicamente, o carácter é o que... A veces me pregunto por qué no había de ser blanca por fora e rosa por dentro. É verdade. Por que non había de ser sempre blanca por fora e rosa por dentro? Pero bueno, eso que estou dicindo é unha tontería, porque si Blanca fora rosa por dentro, querería a ti e me querería a mí. Entón se casaríase contigo, non se casaría comigo. Pero bueno, xa que Dios o dispuxo así, ben disposto está. Eso é, sin duda alguna. Cala que chamou os pacos, xa vos ollos. Blanca, tranquila que non foi nada. Enseguida van ao doutor Fonseca. O doutor? Sí, don Anastasio, ven a reconocerte. Ven a Pero reconocerte. a mí que me vai a reconocer o doutor Fonseca? Pois menudo día tiña hoxe para aguantar o doutor Fonseca. Que non
reconocer. Perdón usted esta interrupción. A toda luz inesperada. É verdadeiramente vertiginosa. Tampouco en consonancia coas personas e cos feitos e o desarrollo que fixeron aquela capacidade. Pois é a miña real, es que abrigo a miña muller. A fría da doncella, que sabe? Non, pero dame no fustiño de que esa muchacha padece de anemia. Teño que reconocela. E usted non terá alguna opinión? É o doctor. Sí, gustaría de reconocelo. En canto a fría da doncella, non é máis que un refuño producido por o golpe do plato, aunque despois, seguido do seu soño correspondiente. Como? Sí, claro, o traumatismo da mandíbula provoca casi sempre. O que non me explico é como se do meu cociñeiro había manejado. Sí, é a única explicación racional. Por certo, ou moito me equivoco, o cociñeira padece de asma. Logo a reconocerei. E usted non ten ninguna lesión de fígado? É o de fígado? Gustaría de reconocer. A este señor vamos a quedar todos reconocidísimos. Como que acerca que seja lesionada, o soño obedece a un proceso característico. Al levar o golpe na mandíbula sobre o seño carotídeo e unha distensión da carótida no punto de bifurcación, foi aludido o nervio sinusal e este a última vez transmiteu os reflejos previstos que produxeron o sono por baixa súbita presión sanguínea. Enterado. Daí, a medicación indicada en tales casos é un anestésico, a cocaína, que paraliza as terminacións periféricas da rede sinusal. Oiga usted, doctor. Daí, inmediatamente, os reflejos producidos por non querer ter vía de circulación por onde circular. Acabou usted, doctor. Sí, pero podría seguir durante horas porque... Non, seja, por favor, non seja. Acabamos de chamarlo aquí para que faga o favor de reconocer. ¡De reconocer a Mónica! ¿A mí, señora! Sí, a ti. Pues, ¿qué te ocurre a ti, muchacha? A mí nada, doctor. Pero como que nada, si te desmayaste ahí para 10 minutos. ¿Verdad, señora? Sí, sí. O que pasa que no te acordas. Ese día. O mellor é moi difícil que se nos acorde. Malo anda, si o desmayo foi acompañado de convulsións e dolores de cabeza. Sí, tiña dolores de cabeza. Estuvo toda a tarde buscando unha aspirina. Nada máis. Axúdame a levar por si acaso. Anita, disponte do que faga falta. Sí, señora. Ti non recordarás que os pais eran alcohólicos, verdad? No, doctor, no recordo. Malo anda, seguramente epilepsia, porque esta falta de memoria tamén é moi característica. Parece ben haber metido a Mónica nesse Cristo. Era mellor que Fonseca me hubiera declarado epilética a mí. Non é certo. Ten mirado, te importa que te É desmayas. que te vou tomar de desmayo. Pero que importa que tu verá culto? Claro que importa. Nada te importa a ti do que a mí me afecta. Por favor, non empecemos outra vez. Pero eu. É lo que empeza a ser. Ver se ve que non conoce o filliño. Sí, con esta tarde empecino eu. Cala a boca, non me fales toda esta tarde. Que vergonza debería darse mencionar siquiera. Tengo menos a prudencia de ocultalo, como oculto eu. Ai, que dirá Héctor de nós? Formalmente cho pido, ni unha palabra do desta tarde. Penso conservar aínda bastante ascendente sobre ti, para procurar que non lle digas a Héctor ni unha palabra. Está ben, nada lle direi. Ben, Héctor, eu contarei punto por punto por esta tarde.
de aí por delante. Sí, vaite tamén ti. Vaite ti tamén e que eu tiña postas todas as miñas esperanzas. E para que isto chegara atrás alguna vez. Blanca. Sí, vaite tía, que un se traja solo das súas penas. E non teña con quen, non teña... Soñara nos enteiros cunha vida dichosa e haber chegado a esta angustiosa situación. Sen vida, sen ensoño, soportando o frío da vellez en plena xuventud. Blanca. Nadie había puesto máis esperanzas que a que eu fixen no amor, para acabar así. Medio loco, perdí esas esperanzas de ser feliz. Que lástima siempre de mí mismo. Ramiro. Esto é fatal. Ai, dormir, miña vida, dormir, miña vida. Que o médico recoñeceu os tres. O demás, diante, é unha cociñera e alma. É todo o que me ocurre a min, é por culpa da iglesia. É ni que a linda ten algo no pulmón. É que non reconozco agua. Ai, señor. Silencio. Sí, señor, sí, señor. Vamos a ver. ¿Quieres explicarme por qué ven así llorando? Ai, non sei, xa non sei. ¿Por qué no? Pero que pasou? Que pasou? Pois nada, que reconocernos. É que nos meten todos no manicomio, non pasa nada. ¿Por qué no? Aguanta, Camilo. Sí, aguanta. Porque no había de ser como eu quería que eras. Porque no has de ser como eu quero que seas. Porque no debo vivir como más feliz, debo vivir como más desgraciado. Estaba sujeto. Mentira que no puedo comer. Ai, pois se non pode moverse, ahora é cando me vai a ir a mí. Todo o que te des é soberbia, enteras. É egoísmo, é presunción e vanidade. Pronto. É maleducación e grosería. Pronto. Eres unha marioneta. ¿Qué? ¿Una marioneta? Sí, cosas de muñeco de cuero. Si lo descuidamos, una manera como ciudad. E hasta ahora conten todo por amor, pero xa non te quero. Enteras? Porque ti mismo mataste ese amor. E non, ti hoxe non pasa que me vai a finca de Carballiño. Xa saleu a finca de Carballiño. Pero hoxe non é unha amenaza como outras veces. Hoxe dijo que realmente resulta facelo. E vou me facer ahora mismo. Héctor, a que hora sale o expreso para Carballiño? A 8:15, más o menos. Pero eso no puede ser. Sí pode ser, sí pode ser. Sí pode ser. Soltame, soltame. Soltame que xa estou tranquilo. Soltame, soltame. ¿Estás seguro de que estás tranquilo? Sí, soltame. Soltame que ahora mismo acaba de arreglar todo. Baste para Carballiño. Por primeira vez en 6 anos de acuerdo. Para Carballiño, que non se fale máis. Pero, Ramiro, Non hai pero que valga. Non hai pero que valga. Baste para ali. Estás ali 1 mes, 2 meses, 6 meses, 1 ano, 5 anos. Dale, carajo. E cando hayas chorado lágrimas como a copos, hayas derramado charcos oceánicos, e se xa haya cantado o caralho. A ver se me va a mojar. Cando sea plata por fora, rosa por dentro,
escape. Pero pronto, non aparecesen nos baúles. E ti prepara a miña maleta. Escape, señor. En tempos, efectivamente, os hubo. E, por cierto, eran fieros e sanguinarios. Chamábanse originariamente chubús. Aunque na Por primeira... Dios, doctor, que me sale un expreso dentro de media hora. Teño que irme, o rollo para outro momento. Non, eso non. Non siga contando deso porque eu teñome que ir tamén. Teño que ir a preparar a maleta. Teñome que ir. Moi ben, pero se ti vas a ir alá, tamén che compensa ver que os habitantes da Patagonia chamaronse originariamente chubús. A mí gústate que sean guapas, Alexé. Eso é unha respuesta. Pero usted, se vai a ir alá, tamén lle compensa ver que os habitantes da Patagonia deixen de historias, deixen de voo. Adiós, don Anestesio. Dixo Anestesio? Foi mal. Dixo Anastasio. Con permiso, doctor. Usted o ten filha. Si me permite usted, instaron aquí a rezar este maletín da señora, porque tiña interés de facerme usted unhas preguntas. E se non é hora, o resto de viaxe non vai ter ocasión. Fai máis preguntas que queira, que xa responderei cumplidamente. Vexo que é a única desta casa que ten interés en saber. Felicito te filla. Moitas gracias, doctor, moitas gracias. Pois é tocante todo o que me dixo usted antes, que todo o que me ocurre a mí é por culpa da epilepsia. E asunto que me interesa, gustaríame saber o que quer dicir eso. Claro, como non che vai interesar? A min tamén me interesa moito explicarche, porque esas cousas non hai máis que tomaras en serio. Vos eu vou explicar, claro que te explicarei. Por deixe que lle explique o primeiro a usted, non? Porque así como que lle diga eu, entenderá mellor o que me sucede. Claro. Eso é verdade, que todo antecedente do enfermo é importante para un médico ilustre como a min. Fala, a ver. Pois, unha servidora, sabe usted, doctor? Tiña mozo, Felipe. E mentre a servidora tiña mozo, facía as súas tareas divinamente. E facía todo dereito. E non notaba nada no interior da servidora. Pero un día, o que notou raro foi en Felipe. Entonces, empezaron a facer as cousas todo ao revés, o nunha pé con bola. E xa sabe usted o que foi que notou raro a servidora no mozo? Que Felipe abandonou-me. Que Felipe te abandonou? Sí, doctor. Deixou de verme, de escribirme, de facer caso de ningún xénero. Entonces, ao chegar usted aquí, xa me parece a mí, pois usted díxome que era por outra polo que me había abandonado. Por lo que alguén dixen, filla. Sí. De aí, ao preguntarle a usted, para que me explique de quen é esa artista. Pero a que te refieres? A esa frescacha, que sin duda foi a que me quitó a Felipe. Pero que? Al viaje, doctor. Iglesia rubia, iglesia gorda, iglesia morena. ¿Pero qué? Que me debe saber dónde está usted, que me debe, sabe Dios. Perdón usted, doctor. Sí, perdón usted. É que como os criados están todos tan ocupados, quería que me sacara usted uns billetes para ir a Carballiño. Dous primeiras con cama, que son para min e non para Camilo, porque Hercio xa ten o billete dele. Va, por favor, de ir dun vuelo que xa vai sendo hora. E apúrese, espérenlo na estación e ali os dá os billetes. Pero... Ai, doctor, si usted fora tan amable de comprar uns billetes a manos da chavala. 3 terceiras e 2 primeiras con camas. As terceiras das mellores que teña. E para que non se moleste usted máis, espérenlo na estación. Os cartos xa lles daré en outro momento que ahora nos truxo. Pero, tese presa, que espero na estación. Moi ben. Anastasio. Anastasio. Chama a min Anastasio. E por que me chama a min Anastasio? Porque sou pesado. Vamos a empezar a partida. Eso es un juego. Vivir para ver a Anastasio. Dije, ¿Anastasio o Anastasio? Aquí usted, Anastasio. Eso no había parecido oír. Estación de Terra de Porto. Tren procedente de Catanga con destino Carballiño está próximo a efectuar
criado, acompañado de un terceiro, que é natural de Carballiño, onde teu a finca que vendeu mes pasado. Porque iso está empezado a ir para Patagonia. Sí, señor, xa estou en eso. Xa sei que esos señores son os viaxeiros que han de ocupar este departamento. Todo foi sendo tranquilo, non? Completamente tranquilo, caballero. É que teño que ver, chegaron unhas señoras, cuyos billetes yo soy Carpín ao empleado correspondiente do departamento 13 do coche 3. Sí, señor, xa mo dixo usted 4 veces. Pois como non falta máis un par de horas para a salida, pois se me entretigo un pouco, xa non me dá tempo de ir. Claro. En fin, o coche 3 será para quedado, non? Sí, señor, o pasado restaurante o coche de cola. Moi ben, quédese con Dios. Boa lá. E por fin, este, o do coche de cola, que non me gusta nada, porque mire usted, en caso dun accidente, o maior número de vítimas sempre se produce no coche de cola de todos os trens, e xa vai sendo hora de que a compañía suprima o coche de cola de todos os trens. En fin, boa lá. Hasta logo. Suprimir o coche de cola. ¿Qué procedimiento habrá inventado ese señor para suprimir o coche de cola? Entonces, ¿a este departamento? Sí, señora. El número 13 do coche 3. É o señor que me firma os billetes. Díxome que xa vería despedirse da señora antes de que partira o tren. Lástima non estou eu aquí para poder despedirme del, porque debe de ser un home de moita inteligencia. Esto de querer suprimir os trens, os coches de cola, bueno, estos homes así. Ay, Dios mío de miña vida, señoriña. ¿Qué? ¿Qué pasa? Ay, Virgen Santísima do Carmo. ¿Pero qué pasa, Mónica? Os maletís, señora. Todos os maletís que se me olvidaron. Eu non sei ni onde puxe. Pero nos traía o mozo. Teño eu aquí. Ai, vaya susto que me destes. Deixes aí abaixo, faz o favor, para que quede máis a man. É que está unha tan acostumbrada a olvidarse de todo. Que me extraña unha de non olvidarse de nada, señora. Aquí é. ¿Dónde se meteu? Por las señas que daba o empleado, debe de estar no compartimento do lado. Porque sei que ela tamén encargou os billetes. A propósito de Blanca, non quero toparme con ela en todo o viaxe, porque si se entera de que vou non encontrar que ela, é capaz de pensar que subín neste tren solo por tropezarme con ela. Bueno, pero como salir do departamento, xa está. Sí, pero teño medo de toparme con ela no restaurante. Oiga usted, Sí, señor. consigan uns 3 tickets para o restaurante Primera Sede. Ahora mismo. E así, cenamos dun vuelo e despois volvemos para aquí un día. Non falta máis que 2 minutos para a salida. Sí, tío, sí, nun instante, moita frase. Non se pode negar, ten cara de sabio e hasta leva parado. Pero, doutor, Filliña, sentiro moito, pero non había forma de arreglalo de outra maneira. o que, doutor? O dos billetes, non conseguín que estuveran xuntos ou tan siqueira no mesmo departamento. Pero é igual, pode usted trasladarse a mí, ou que Ramiro se traslade para aquí. Pero, Ramiro te ayudas aquí? Claro, se estáis cerca do coche inmediato pasado ao restaurante. Vai falta ter pouca vergons. Como di usted, filla? Nada, doutor, cousas miñas. Todo pura hipocresía, pero todo de dentes a fora. Como me iba a deixar vivir tranquila? Pero filla, Como me iba a deixar sola? que me está dicindo? A tonta son eu, por pensar que é capaz de consentir que eu respire oxígeno. Pero filla, usted non se encontra ben, usted está moi nerviosa. Pero eu, que non me encontro ben, nunca me encontré mellor, estou divinamente. A mí non se me engaña. Usted en estos momentos padece un desnivel nervioso. Déjeme que diga. Esto non me gusta nada. Doctor, xa nos vamos, doctor, xa nos vamos. A ver si puede ir a mañana. Pero no. A ver si me da tiempo a salir do tren. Sí, sí, vamos. Hombre, esto é que... Comprendo que é unha obsesión absurda,
pero desde que entramos no tren, non podo desfacer a idea de que é o mesmo tren, o mesmo departamento do que fai 4 anos ocurreu aquela catástrofe na que lle costou a vida a Rosa, na que... Pero bueno, dalle de lado esa preocupación, olvídate de eso. Porque senón... Non sei que vai a pasar. Te vamos a cenar que está o tren en marcha. Sí, que eu xe tiño fame. Será mellor que o reparteu que logo dos que fuma casi sempre o señor. E de onde os sacaste? Ao millor da tua pitillera. ¡Paga la Santísima Virgen! Pero, home, como ha podido ocurrirme esto a mí? Como ha podido ocurrirme? Francamente, é que non me atrevín a tirarme en marcha. ¡Ay, señor! ¡Virgen, este volverme no atreverse! É que fajo agora? Se de algo vale a miña opinión, debe usted cenar con toda a tranquilidade, que hai tempo máis que de sobra. En canto dentro de hora e cuarto, pasamos por Redondela, que é a primeira parada que se apea usted en Vigo. E así, pode quedarse usted ali. ¡Ten razón, doctor! ¡Eso es! Que remedio queda loco se non facer eso? E ademais, vamos a cenar inmediatamente. Na primeira serie, para evitar encontros que non debemos encontrar. Dentro da primeira serie, caballeros! Quedan tickets para a primeira serie, muchachos? Sí, señora. Pois reserven os 3 que ahora acudimos. Sí, señorita. Vamos a cerrar, veña, vamos. Desde que o vi aparecer por primeira vez, dome na nariz que ocurriría eso. É que estos sabios son así, non hai que facer. Non hai que esperar a que se dé esa casualidade. Nan que o único seguro e positivo en esta vida son as casualidades. Que está dentro máis raro. Gracias. Xa me explicarán a causa do piropo ese tan inesperado. A causa de neste momento polo pasillo. Pasen, señores. Cantos son os señores? Pasen por aquí con todos. Tamén é mala falta. Ya apareceu un amigo, Blanquita. Chegou aquí a buscalo. Tal máis que es. E usted dirán que fai aquí este bo señor, camiño de Carballiño. Pero cando sepa o que lle pasou, e cando se van as tallas de todos, perdimos andén. Que perdeu usted o andén. Claro, claro. Non perde un andén, a acústica do tren e o andén aléjase. Por quedarse no tren e mirar o andén mentre se o andén aleja. Total, todo como ocurreu a mí. Viaxaremos xuntos hasta Carballiño. Mónica, filla, pasa ti palí. Deixo ti teu nolo arranque. Pero... Anda, non tes o espectáculo.
con agua de motaris con gas. Porque supoño que a vos tamén vos gusta agua de motaris con gas. Non, Blanquita. Non, querido barato. É usted a mi Villarreal. Esta de agua de motaris con gas. É a que uso sempre po baño. Ten moita gas po baño. Bueno, fillo, así anos que non estaba tan contento. E a mosto a que vos estaba gustando. Non, Blanquito. Sí, doctor. Non, querido Barranco. Sí, doctor. Se vos lo conocen as caras. Nun momento ou outro van a pasar a quintanos a vía. Porque dale botella, que nos quizás. Sí, iso non me pasa estar comigo. Hipócrita. Como que dixeste na casa. Si era un poquito. Pero que como te levaste las botellas? Como te fixaste coas botellas, ti? Eu vacilando nela, se pode que hospital. Eres un hipócrita. Xa te dixe. Dilo na casa, diz todo por decir. Porque te vale la boca por fora. Blanca. É así como ibas a deixar en día a Carballiño sola. É así como ibas a ir en día a Patagonia. Os claro que vou a Patagonia. Con tal de facer porque con tal de perderte de vista, a Patagonia me parece que está aí ao lado. Pero que vai a estar cerca a Patagonia? Si na vosa casa me deixara explicarvos, ahora sabrían estando a Contemo Patagonia. a min, doctor, contemo a min, que xa sabe usted, os enamorados non lle gusta nada disfrutarse. Sí, ten moita razón. Por veces non me dou conta de certas cousas. Pois mira, fillo, a Patagonia é un sitio onde se E non criaron me moitos... sitio, Ramiro. E es que me está poñendo nervioso a min, Vos aguantas. Pois non aguanto. Que sí. Que non. Deixo, doctor. Xa sabe usted que... Cando se poñen cariñosos, hai que nos aguante. Dicía usted que Magallanes... Dixen que sí. Eu dixen que non outra vez. Que sí. Deixa aí, aquí non hai nadie e podemos proceder da forma que máis conveña. Ánimo, muchacho, ánimo a sanidade, arriba o farol. Estará morta, doctor, que vai a estar morta. O pulso late e late fuerte. Déxeme que a mire despacio. Que? Todo o que sabemos por ahora é que vive. Pero que está feliz o día de Alex? Nada, unha ramuñada de nada. Agárlle para arriba. Xa tiña o presentimento de que isto iba a pasar. Igual que a noite que morreu do oso. Deixe, non me agobie, déxeme reconocer a ben. Vou raspar, seu compadre. Juro que non hubo maneira de quitarlo. Xa ves, o meu compañeiro, alá se quedou aplastado no tempo. E eu, ao mellor, os quima a ruín, porque hai moitas víctimas. Sí, é que o disco estaba cerrado. E ti, en vez de parar o tren, meteste no tren nunha vía equivocada. Os meus fillos que non me conta que o disco estaba cerrado. Porque a salida da curva tuve unha alucinación. Vi unha cara dunha muller que me tapaba toda a máquina. E cando me quixo dar conta e dar contra o vapor, Bueno, e a mí despois de todo o que me dixo. Eso xa lle virás ao juez. Ois que vai dicindo o maquinista? sí, xa, estupendo. Algo ten que decir.
Subía, como está vestido de pareja. Sí, señor. Pero tan mala memoria tiña antes. Mala memoria é pouco. Tiña o que se podía denominar un barullo cerebral. Últimamente, telefoneabas a si misma, preguntando se estaba na casa. Non me dijo, home, non me dijo. Sí, señor. Como non lle vou decir se vos está preguntando? Por que non tenéis unha ayuda? Nunca vos perdonaría. Precisamente, desde o primeiro día que vien dar clases a señora, a curiosidade de vos. Claro. E a calquera que non este en antecedente do que pasou aquí antes. Xa o maestro de Pablos meteu o corazón un puño e me dixo: querido colega, este é un traballo moi fácil, pero a min gustan as situacións claras. En esta casa, o único claro que hai son os muebles. Trátase de enseñar a ler e a escribir a unha señora de 27 anos que está aprendendo a falar. Eu peguei o brinco, acuciado por as 500 pesetas mensuales, eu sou borracho. Pero nos 7 días que levo dado na clase, nadie me explicou o que pasa así. Claro, como que o silencio é o máis recomendado que nos ten o señor. Desde a noite 7 de xulio hasta hoxe sábado, 16 de septiembre. Oiga usted, nesta noite do 7 de junio, esa noite non foi a non catástrofe de Carmeliño? Sí, señor. É que ten algo que ver con a catástrofe de Carmeliño co que lle ocurre a Doña Rosa? É co que me pasa a min, que cada vez que oigo o pito do tren, meteo debaixo dunha pedra. E que me poña de medio mar. Entonces, ustedes viaxaban nese tren? Todos. Era a primeira vez que iba a dormir en Slip e acabei dormindo na estación de Vallemor, nunha chaula de galinas. Ás 3 da mañá estábamos todos acarreando. Pero que relación pode haber con trens que estaban coas clases de primeiras letras que unido a Doña Rosa? Oiga usted e traja o que vai a oír. A señora non se chama Doña Rosa. A señora chamase Doña Blanca. Doña Rosa era unha irmán súa que morreu nun catástrofe de trens, porque esta familia é gaza en trens. Non me dijo. Como me dijo outra vez, non me diga, non me diga máis. Pois a señora chamase Doña Blanca e na catástrofe volveuse amnésica. Amnésica? Sí, unha amnesia aguda. Concretamente, un ictus amnésico, como denominamos os científicos gallegos. Pero que é científico? Non, pero son gallegos. A señora volveu á vida sin saber como se chamaba, nin onde vivía, habendo olvidado hasta o idioma. Como a meniña recén nacido. Sí, pero sin ningún pan debaixo do brazo. Para non volver a falar de novo, máis de 3 meses. Imagino a desesperación do señor. Todo o contrario. Pasado o primer susto, hasta se mostrou contentísimo. É que na consecuencia do descarrilamento Non dá usted un ano claro, señor Perales. O señor nunca estuvo mal nos seus cabales. O que pasa, que a pesar do moito que se quería, e con ser os señores, levábanse moi mal por obra gracia do carácter da señora. E claro, a ver o cacharrazo, a señora perdeu a noción de todo, e perdeu tamén o mal xerio de Vigne de Doña Blanca, resucitando co carácter de Doña Rosa, unha irmán súa, que según parece era unha chantilly. Xa. E daí a satisfacción do señor. Imagínese usted o que é o home estar enamorado hasta os huesos dunha muller e non poder afrontala polo mal xeño. E de repente nunha catástrofe, a señora perde a noción de todo e o que antes unha fiera queda convertida nun guarderito. Oiga usted, pero que me vai a decir? Como esto se estenda un pouco, vai a ver bofetadas para tomar os trens. Non sei usted camello, señor Perales,
En primer lugar, vos tres non descarrilan casi nunca. En segundo lugar, non todo o mundo se volve andese con un gasto deses. Mire usted a min, que non teño medo coa pico. E mire usted a Ama de Chaves, que ao contrario de Doña Blanca, o doña memoria, que parece que vai acabar nun sitio. O de esa señora é increíble. De unha tarde, ao irme darlle as clases a Doña Rosa, aprendeuse todos os nombres do rei de Joco. Segundo o Dr. Fonseca, o que lle pasa a Ama de Chaves, é unha aberración atípica dos epiléticos. É claro, como a señora vai a beber a aprender todo o que usted me enseñe, se lle enseñado. A Ama de Chaves poderá ter memoria igual que antes. Eso explica a serie de cousas que eu non lograba entender e ahora comprendo o interés do señor cando asiste ás clases que eu lle dou a señora. O señor non cabe no cacho, para eso se entrou 2 kilos, pero chega. Hasta pagou 2 kilos. Hola, estabas aquí. ¿Qué tal? Sí, estoy empezando a París ao señor Perales. Caramba, Perales. Estaba usted aquí. Perdón, usted pero no veía. ¿Cómo era usted camuflado? ¿Qué hay ocurrido? ¿Compró usted un traje donde compramos la pintura de las paredes? ¿Dónde compró usted un traje? ¡Qué gran idea para practicar el espionaje! Una gran idea, palabra de honor. Perdone usted estas risas, que son sin mala intención. Es que como me colleu usted desprevenido, xa vai sendo hora de que veña a miña muller para as clases. Vou ir a buscar. Vaya usted. Aí o ten. Desde a noite que está a catástrofe, se a de frío polo cu. Sabe, pero a verdade, Camilo, non lo vexo nada de misterio en que unha señora perda a memoria nun cacharrazo e hai que enseñarle todo, polo cual, empezando por Juanito, vexo eu que vais a consultarlo como algo vergonzoso. Usted non entende nada. Non é por eso polo que o señor nos exige que ocultemos. Pois por que, entonces? Por non volver ás andadas. Si todo o mundo estuvera enterado do caso, existiría o peligro de que alguén cometera unha indiscreción e lle comentara a señora a súa vida anterior. E que pasaría entón? Que agora estamos vivindo nun paraíso e sería de novo un inferno. Ah, claro. E por iso, señor, nos exigeu a todo o máximo discreción. E cambiou o mueble da casa, decorado, cambiando todo. E seguindo os veciños de antes, os antigos amigos, que non veñan por aquí. Incluso a Lobeto, o primo da señora. Imagínese usted que cando verre o veciño no piso do lado, manda mirar a min a poñer orde. Va a acordarse. E agora que está usted enterado do caso, cuidadiño con iso da deuda. Estou tranquilo. E a señora os tres, nin mencionarlo sequer. Mira usted unha lista das palabras que non ten que dicir diante da señora. Sí, eso foi o que máis me escamou, desde o primeiro día. Me prohibiron decir finca, coche-cama, Patagonia, excursión e agua de Montarí. El apellido, De apellidos me prohibiron decir Fonseca, Parrantes e Villarreal. E de nombres propios, Ramiro, Héctor, todos os da servidumbre, incluso usted. oiga, eso E é. tamén me advertiron que non rompese ningún cacharro diante da señora. É que antes do descarrilamento a señora rompía algún cacharro. Alguna vez que ia señor Platazo. Un momento, Perales. Enseguida estou con usted. O que tarde veña nunha baza. Camilo, bota a man, fai a favor. A que? A eso que veñen aí, que Pepe lle tanto enxerado. É isto que Juan se están dicendo? Sí, alá. E usted Villarreal, que estábamos aquí? Sí, se fai un rato que ven. Ai, pois non vin hasta ahora. Será polo camuflaje. Algo quería decirlle ao señor Perales, que xa non me acordo. Seguro que Mónica se acorda. Claro que me acordo. E vou a cantar a usted na cara que lle guste. Pois que é ese? Que é iso, que é iso? Que usted empeña en facer escribir a señora con tinta e pause unhas mans e unhas ratas que logo non vemos os negros para limpialas. O lamento de ver. Con que usted lamente xa está todo arreglado. O arreglo consiste en non facer escribir a señora con
faja a plana de palotes na fachada. Por que non paga palotes a señora? E se non fai palotes, como chegarás, querido? Ademais, os palotes pódense facer con lápiz. Ben, con lápiz. Non diga vostede mamada chata. Ideas ten vostede da enseñanza libertada. Eu dime de cago a rabo a pescalote. E sei o que teño que facer. Que pasa? Tratan de guardarme un método de enseñanza, señor tío. Pero como é posible? Eso me preguntaba eu ao entrar usted pola porta. 9 generacións de alumnos levo desas nadas. Home, eso de esas nanas, Que? home, que non me parece ben estando entre eles a miña muller. Usted perdone. Tranquilo, amigo Perales, está usted perdonado. E vos, chavalas, andando. Sí, señor. Sí, señor. E nós, Si o señor fuera tan amable. Si, señor, nos permitira. o que? Presenciar as clases dos señores. Non nos lestaremos nada. Non comeríamos un riposinho. Bueno, podemos quedar. Gracias, señor. Moitas gracias, señor, moitas gracias. Señora, ya deixa. Quixen esperar moito, Manolo. A túa chegada, vale de sobra para estar. Ai, Dios se baja alguna vez se vou queres comigo. Estamos bajando. Estamos bajando día a día. Era así, sí, durante a miña enfermedade e despois dela. Porque estuve confiado máis de 3 meses, verdad? Pero, muller, olvídate deso dunha vez xa. Se me sigues falando o mismo, vou a pensar que é un pretexto para non dar as clases. Ai, non, eso non. Xa sabes que estudio moito. Descubrimos a sorpresa, dicimos ña. Que sorpresa. A sorpresa. Que sorpresa, señora! Xa non vai quedar máis remedio que descubrirle. Ademais, o amigo Perales enteraría por mí. A señora refírese ao motivo polo cual celebramos a festa esta noite. E que motivo é? Xa ve. En que consiste? Pues trátase de que esta mañán, a hora do desayuno, a señora entrou a ler. A leer. ¡Válgame Dios! ¡Ay! A ler de corrido. ¡Le he recorrido! ¡Casi que llega esta más, señorita! ¡Ler de cabecilla! Moi difícil que debe ser ler de cabecilla. ¡Ay! Con permiso de señores, voy a decir a las chavalas que a señora no me va a leer o que se van a alegrar. ¡Falta de tratar! ¡Ay, Dios mío! Non sabe como veo a sol. Ler de corrido. Pero como é posible se onte non xuntaba máis de 3 sílabas nunha palabra? Sí, Perales, sí, xa leo. Ben, comprobe usted e verá. A ver, aquí, que me geometría, a ver. Onde quere que lea Perales? Aquí hacia o final. Que é suma reunir nunha mesma cantidad varias da mesma especie. Que é número o resultado de medir unha cantidad. ¡Qué imposible! ¡Pero no lo logró! ¡Ay, padre, qué alegría! ¡Dale, señor Paredes! Como se chaman as cantidades que suman? Sumario. É o resultado total o suma. ¡Bravo! Xa ve usted, señor Perales, le que monta. Non vi eu que usted fora capaz de enseñar. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué es? ¿Estás llorando? Discúlpame, é que se me saltaron unhas lágrimas. Como unha tonta, pero é que son tan feliz. Sabidos de feliz, mujer. Pero este non é o momento de estar a chorar, é o momento de estar a rir. Y tranquila, a rirse. Ya, ¿cómo usted de chorar? Non que hora é de dar clase. Ten razón, Perales, vamos alá. E quero advertirle a usted que non se debe elogiar os alumnos, porque despois envalécense e botan todo a perder. Ten usted razón. Perdone, pero non volverá a ocurrir. En canto aos resultados obtenidos, espero que usted esté moi satisfeito. Satisfeitísimo, Perales, moi satisfeito. E me atrevo a pedirle que a principios de mes, en vez de 1.500 pesetas, Darélle 2.000, non hai problema. aí va. Usted como contesta a señora a todo o que lle va a preguntar. Xa escoito, de momento... ¡E voso, voso! Oh, noso. Pois eu, se o señor non me mata, non me vou. Nin eu. Pero aquí, ella estaba xogando a carboñar. Si, na porta da escalera deixe, que espere.
30 menos 5, o menos 6. 24. 29 menos 5. 24. Eso ahora a multiplicar. 6 por 4. 24. 4 por 6. 24. 8 por 3. 24. Esto es puro 20. 24. É que o difícil debe ser, preguntándolle a un tantas cousas distintas, poder responder sempre o mismo. Dos tres, de marcha. 2, 3. No! Eso no, usted perdón. Dos coches, eso es. 2 coches. Que faz? Por onde trastes? Pola porta da escaleira. Que nos rinde. Cala, a ver. Dos coches. O primeiro corre 100 kilómetros 100 e o segundo 200. e 200. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Pero a solución saldrá mellor aí na salita do lado. Que queres dicir, Manolo? Que aquí hai pouca luz. Non quero que me trovees eses ollos. Vos, olle de todo e pa a salita do lado. E ti a cociña. Pero ti vas a salir con nós, verdad? Sí, ahora mismo vou, enseguida. Ai, E ti, Camilo, quédate, que hai novedades importantes. Non grave, señor. Que pasa? Hostia. Pero aquí viñaste, non che dixen que non apareceras por aquí. Ti non comprendes que vai eso a felicidade da familia? Ou queres que ahora que encontrín a felicidade a perda por todo o mundo? Supoño, Ramiro, xa que me preguntas, polo menos deixarás de contestar. Solo espero que me contestes e te marches. Perdona, pero... Non hai nada que perdonar, pois de sobra o entendo todo. Viña aquí a dar vos último abrazo antes de embarcar definitivamente para América. E non me importa vir aquí porque non creo que a miña presencia física lle faga recordar a Blanca o pasado. Pois se así fora, recordaría o vendo a ti, vendo a este, vendo a toda a servidumbre. É verdad? Ademais, que Blanca xa me veu onte, sin que lle pasara nada. Pero, que estás dicindo? É que estuvestes onte aquí? Estuve, e non que non cheguei a entrar. Porque ao subir pola escaleira, encontréme con Blanca. Non pode ser, non pode ser. Blanca non saleu da casa desde o día da catástrofe. Perdona, Ramiro, pero ela mesma me dixo que iba aí, a misa do lado, que se había sentado contigo á porta da iglesia. Ai, é certo, que fatalidade. Ao cruzarnos na escaleira, Blanca miroume cunha expresión tan familiar e tan afectuosa que tuve medo a que fose a reconocerme e a recordar o pasado. Entón escollín e a Gordina presentándome como amigo teu e cun apellido e un nombre inventado. Federico Flores. Ela miroume sempre dunha forma moi agradable. Díxome que viñera hoxe se quería verte na casa. Pero como é posible que ela non me dixera nada a mí desto? É raro, eh? Mais raro é que así, de boas a primeiras, sin conocerme de nada, tuvera pa min esa actitud tan familiosa. Che, a onde vas a parar, ti, muchacho? Sencillamente, que o meu juicio faz moi mal en evitar que Blanca recorde o pasado. Pero por qué? Porque Blanca, a tua muller, a que che quería a ti, a pesar dos vosos disgustos e discusións, era Blanca. En cambio, Rosa era a mina quen quería. E canto máis se parezca Blanca e Rosa, máis riesgo existe de que sin ela, supoñelo siquera, se sinta atraída a mí. Comprendes ahora? Comprendes porque veño aquí, non sin antes para axudarche a recuperar a Blanca, se así o decides. Ese é un home. Se que eu chegar a sargento e non pasar de cabo. Pero tes algo máis que che faga supoñer eso que está dicindo? No, porque solo vin a Blanca, non conto de onte. Señor, señor,
demasiado amable, ¿verdad? Amabilísimo. ¿Lo ves? Esto es maravilloso. Esto no hay más forma que enseñar. ¿Pero qué está usted diciendo? Esto es para levar a una exposición. Esto é unha divinidade que dibuixou a súa señora. Vexa usted que dibuixou a señora. Andar. Pero xa vexo que o que dibuixou a señora non dibuixou de memoria. ¿Cómo? ¿Qué O que dibuixou a señora é o retrato dese señor. Por el trato del señor Villarreal. Eso que ninguén se le ha. Pois sí que saber. Pues sigue usted. ¡Ay! ¡Exacto! ¡Qué casualidad tan inexplicable! Que sin querer saliéramos al retraso. Es certo que é unha casualidade, pero en canto de inexplicable, todas as casualidades son inexplicables. O caso é que o dibuixo está moi ben feito, e que progresas moito nas túas clases. Verdad que sí? E por lo cual, lle digo a usted, felicito de todo corazón, porque vai moi ben a miña señora. Así que, leve con usted e sigan as clases. Sí, sí, vamos a las clases de historia. Anda, piñiña, vaite con ele que nós temos que falar. Sí, sí. Hasta luego entonces, querido. Adiós, amigo Flores. Adiós, señora. Era certo, Xa ves que era certo. Era certo. Sin sospechar nada siquiera, sientes atraída hacia ti. ¿Cómo? Verrísimo. Claro. Teno carácter da irmán, que é a señor Villarreales, e non este home. ¡Madre mía, Jesús! Por favor. Inconveniente de ser blanca por fora. É rosa por dentro. Pero eso non é posible. Claro que non é posible, señor. Xa ves que non é posible. Hai que evitarlo rápidamente. Hai que evitarlo antes de que ela se dé cuenta. Que deixe de ser rosa. Que volva a ser blanca. ¿Pero de qué manera? Facendo todo o contrario do que lleva facendo hasta ahora. E ademais, pidíndolle consello ao doutor Fonseca. Vou buscar. Que veña inmediatamente. Que teléfono ten? O 14.985. Si no, a la facultad, 16.978. Si no, a la facultad, 16.978. Que te digo a mí? Sí, ahí va, ahí va. E ti, Mónica, avisa as chamadas que veñan. Hai que poñer a casa como estaba antes. Axúdame. Ven, axúdame a cambiar todo. Dalle a volta aos cojíns. Que? O doutor Fonseca que di? Que non chamando Mónica. Que fa juego? Colla que charrón ali, colla que charrón e léveo. Hai que volver a poñer todo como estaba antes. Sí, señor. Venga, rápido, muebles. Señor, o doctor Fonseca, vengo ahora mismo. Que pase inmediatamente. Sí, que he dicho que no se preocupe, que encontrará un médico para que se le recorde que precisamente estaba en la casa de un especialista da memoria. El mismo médico. Sí. Don Ataúso, vai dejar. Menudo tío de ser. Podíamos chamar a vecino do piso do lado. Que veña rápidamente. Que o vecino do piso do lado pode ordenar toda a mañana. Eu fui dixen 3 veces, fixeron o favor de calar a boca. E agora, podía chamalos e dixen que vieron ver aquí. Así o veo, señora. O oílo, se o veo, recordará a última broma. Que idea. Vai buscar. Sí, vamos a ver. Corre rápido, vai buscar. Entón, tamén pudiera resultado pronunciar as palabras prohibidas. As palabras prohibidas. Sí,
¡Algeciras! ¡Carballiño! ¡Alfa de Mandarín! ¿Qué? Puedes decir. ¡Coche Cama! ¡Memoria! ¡Alfa de Mandarín! ¡Que vengan ustedes! ¿Creen que así se puede aprender a hacer los nombres de los reyes todos? ¿Pero qué pasa? ¿Por qué gritan esas tonterías? Nada. É que Camilo está nos contando a historia de cando se veio outra casa. Ao parecer, os señores levábanse moi mal. ¿Sí? ¡Ay, pobriños! A señora chamábase Blanca. E o señor Ramiro Barrantes. A señora tiña un primo que se chamaba Héctor Villarreales. E o criado Camilo. Pero, ¿qué dice usted? Pero el ojo criado non era así. Pero chámame Camilo Fernández. O médico da casa, don Anastasio Fonseca. Pero conocido por dar anestesio porque era moi pesado. ¡Qué tonterías, válgame Dios, qué tonterías! Parece mentira que tres homes feitos a dereitos entretéñanse con estas tonterías. E ainda me escapa máis de usted, amigo Flores, a quen eu creía unha persona de moito fundamento. En fin, volvo á miña clase. Andrá, pero o que ven todo este cambio? É que cambiamos as puntas e os muebles pa... Pa que? Pa poder ver as uñas Perales cando se senta aí. Non che gusta máis que tapizado, non che recorda nada. Non me recorda nada. E ademais non me gusta. Gustábame moito máis o outro. Este xa está pasado de moda. Vamos, señora. Pero vamos alá. Este solo non hai que nos aguante. Non recordo, non. É que hai que facer o que do vaso a vivo. E ten aquí o risiño do piso do lado. Con ese recordará. Pasa o camino. A ver. Resulta que xa fixeron os pasos. Que xa fixeron as pasas. E con que dereito fixeron as pasas. Eso foi o que me ensinou. E non vai a pensar que me lleve din. Que lle din unha boa. A que se merece. Tira que facer as pasas agora que non fai falta que ver. Pero, home, a xente non ten vergonza. Pasa. Maneira, que xa fixeron as pasas. Creen que non hai máis dereito. Que a facer as pasas aquí non pasou nada, ou que? Mire usted, é que nós... É que este... É que non, sei que isto é. Está bajando de empezar esta casa por dous. Xa fixeron as pasas. Será posible? Sí, señor. Sí, señor. Eu xa comprendo que estuvo mal feito. Este non é propio do veciño do lado. Desde logo que non. Pero somos xoves. É queremos. E ás 4 da tarde xa nos cansamos. E di que soy xove. Cando sea xove, verás a mañana vas a tarde. Naturalmente que hai que verar a mañana máis a tarde. Que monos! Ademais, que como non habíamos berrado, nin por culpa miña, nin por culpa de Beatriz, por culpa de quen entonces? De quen vai a ser? Por culpa de miña nai. Por culpa de miña sogra. Súa sogra! Fose por culpa de quen fose, o caso é que cando se deixa de berrar, hai que avisar. Avísate. Hai que avisar, os caras hai que avisar. Ademais, cando hai eso, a curación dunha perda. Ustedes saben as consecuencias terribles que pode traer que non nos hayan avisado. É posible. Ay, Dios mío
cando se tricou a ama de Chaves. E a señora perdeu a memoria nun cacharrazo. Pero é que así é frío. Claro, así en frío. Pero como que hacía frío? Si está de frío, cantaba de verdad. Insultase un, eso é, insultase usted. Pero como non vamos a insultar sin motivo? Eu sin motivo non podo. Fai falta un motivo. Camilo xa terá a sogra. Aí ven un motivo. Mamá! Miña sogra aquí? É ben boa, a tirar unha. Pero é posible. É certo que o meu xerro díxose de min. Si, señora, que é boindo. ¡Barrera, grandísimo canalla! Buenas tardes, señores. Ustedes perdonen que... De maneira, grandísimo canalla, que querían declararme loca. Eu? ¿Qué? De maneira que viñestes aquí para preguntarle a estos señores o medio legal que existe para poder meterme en un manicomio. Pero mamá, ¿qué dis? Eso non é certo. Cara a ti, encubridora, malafilla, que serías capaz de volverse contra mí por levarle a corriente a esa jirafa desnutrida. Eu, que a fazendiga, se vai ver, se vai ver. Será mucho lo que dices de él, hoxe mismo, esta tarde, vámonos ti e eu a vivir a un hotel. Eso será se eu permito. Que día, jirafa? Abrid esa porta para que vaya a señora. Abrid esa porta. Eu serei unha jirafa, pero usted é un loro de Jamaica. Prohíbete insultar a mamá. Insulto da tía, vas a tu madre. Pero que pasa? Que gritas esconderías ese home? Como el vecino do lado que ten unha bronca tremenda. Prueba a insultarnos, jirafa. Os claro que se insulto. Pero, estás insultando. Sí, estás insultando. Ponte aquí que tienes aquí de mellor. ¿Estás loco? Na nosa casa. Ai, señora, señorita. Veñan comigo. E a usted non lle dá vergonza. Na miña casa non se insulta a estas mulleres. Fora ahora mismo. Eu? E ustedes, pobriñas, veñan comigo. É que... Veñan comigo. Vamos a tomar unha copiña. E a olvidar esta escena. Ai, como sinto que fora na miña casa donde pasaran este mal rato. Como sinto. Vamos a lá. Vamos, díganos. O ben que traía preparada esta señora. Pero foi usted o que lle meteu a trola a miña sogra no manicomio. Non recorda, non recorda, non? Non temos máis remedio xa con o doutor Fonseca e o seu amigo. Señor, no te consejo, me lo trae. Acaban de cerrar. A ver, señora, primeiro, doutor. A ver, doutor. Calma,
catástrofe luctuosa. Aquel día quedó marcado para sempre na historia. Acordamos, doctor, acordamos. Vamos. Vallejá é unha autoridade europea en dolencias mentales. O enterarse do caso da tua muller, de Blanquita, eu xa expliquín o caso de que Blanquita recordase que volvera a ser Blanquita. Díxeme que para él era facilísimo. Mas vamos, está aí. Teño que dicirvos algo e que teñades paciencia. Porque o doctor Vallejá, que é unha gloria europea, é algo raro. Raro, e vai ter un puntillo de pesado. Pesado. Como será cando di esto? Vamos a dar. Vallejá! Vallejá! ¡No Mataulfo! ¡Aquí dentro está! Me parece que ten bronquitis crónica. Perfectamente. Bueno, profesor. Vamos ao caso rápidamente porque urge.
Eu tamén, señora, que sou mestre de párvulos. Non sei que a usted me importa. Fora, amigo! Barranco, xa recordo. Ti vente conmigo que te vou asustar e bater as contas por idiota. Vente! Xa me chama idiota, xa recordo. Señor Perales, no se vaya, que va a tener que aprender ahora a leer armónica. Bueno, señores, hoy por razones pacientes, vamos a reducir a los ingredientes. Y ahora vamos a presentarles el reparto de esta comedia. Blanca, Montserrat Oubiña. Ramiro, José Manuel Pérez. Mónica, Ana Domínguez. Camilo Jacobo Francisco Oubiña. Héctor, José May. Anita, Rosa Isabel Domínguez. Fonseca, Antonio Otero. Calleja, Ramón Leiro. Remedios Ángeles Domínguez. Perales Juan Francisco Caneda. Masi, Antonio May García. no, eso no es. Oh, Beatriz, Mercedes Miguel Soya. Ervicia, Mari Carmen Caneda Loy. maquinista, Juan Carlos Otero. empleado número 1, Manuel Iglesias. empleado número 2, Alfonso Otero. camarero, Ramón Leiro. Lorenzo, Antonio May. apuntadora, Begoña Uteda. decorados, Francisco Caneda. peluquería,